toca vivir, a ese comercio 2.0, 3.0, xa non sei en cal punto cero estamos, pero isto cada mes nos evoluciona e eu vos recomendo e vos aconsello que o aproveitedes ao máximo, que tiredes moito desta xente, que está moi preparada, moi capacitada, e que calquer cuestión que ven Diputación ou Concello poidamos aportar e poidamos mellorar, pois evidentemente estamos a vosa disposición. Nós o que estamos perseguindo con este proxecto é trasladar competitividade ás empresas, sobre todo ás pequenas empresas e aos autónomos, e tamén aos emprendedores. Para que? Para que poidan estar en pé de igualdade cos seus competidores, como dicía o alcalde, con esas grandes superficies, con esas entidades que están captando clientes do noso territorio e están conseguindo a través de internet vender produtos que nós temos na nosa localidade, que temos na estrada, que a xente se está comprando en internet. Por exemplo, un dos últimos asesoramentos que estamos facendo desde Lalín é unha empresa do sector da saúde que necesita cambiar o seu programa de xestión, porque o que ten non lle está quitando traballo. Entonces, pois a partir de que é o que necesitas, que ferramentas necesitas, pois estamos buscando unha determinada serie de proveedores que lle poidan facilitar a implementación desa ferramenta. E o vamos a acompañar en todo ese proceso de búsqueda e implementación da ferramenta.